para nós é moi importante facelo na nosa lingua moito máis. Por que? Porque en Galicia temos moita tradición, temos tradicións en viños, temos tradicións en destilados, e no noso caso un vermú é unha fusión das dúas cousas, dos destilados e dos viños. Si son moi reconocidos xa os nosos destilados e os nosos viños, por que non facer tamén un vermú aquí en Galicia, non? Decidimos facelo en galego precisamente para que eso quedase asentado na mente de que tuvese o produto na man, non? Que pudese degustar Galicia. Galicia na súa tradición, na súa historia, na súa cultura e redondeando un mercado que ademais está moi globalizado. E quen non valora os produtos galegos?